Unanimidade na Corporación Outense fronte ao modelo eólico que está a promover a Xunta de Galicia. O Pleno aprobou unha declaración institucional instando a paralización de varios parques eólicos que se atopan en tramitación e que suporían un grande impacto en numerosos concellos, entre eles Outes e outros municipios limítrofes. O pleno pasado de outubro, o que aprobamos por unanimidade foi unha declaración institucional a favor dun modelo eólico diferente do que estamos agora experimentando, do que se está poñendo en marcha. Nós estamos vendo, e non só o Concello de Outes, senón moitos concellos da contorna, como están aparecendo dúcias de proxectos eólicos, particularmente nas zonas altas dos nosos concellos, moi perto de núcleos habitados, e isto está generando moita preocupación por parte da ciudadanía, moita incerteza, e é lógico. Ante esta inquedanza veciñal, dende o Concello de Outes demandan un plan eólico adaptado á realidade actual, que amplía a distancia destas instalacións aos núcleos habitados. Consideran ademais necesario incrementar a compensación económica que reciben tanto as comunidades como os concellos afectados. Non podemos ter un plan eólico dos finais dos anos 90, donde se marcaba unha distancia aos núcleos de poboación de 500 metros, pero cando os postes eólicos medían 70 ou 80 metros e agora miden 200, é dicir, o impacto é moito maior e, sin embargo, a normativa non se adaptou. E, por outra banda, tamén o que reclamamos é que as comunidades beneficiarias e as comunidades que están afectadas ao final e que sufren este dano paisaxístico, dano ambiental, tanto as comunidades locais como os propios concellos, reciban un beneficio maior, un retorno maior. Non pode ser que nós soportemos en exclusiva o dano medioambiental, que existe, que é evidente, e ao final, esas migallas as que se reparten por parte destas grandes empresas eólicas. Insisten dende a Corporación na súa defensa da transición ecolóxica cara a un modelo sostible, pero sempre que se faga de xeito ordenado e tendo en conta os intereses das comunidades rurais.